Estudos concretos para saber que pasa na ría, esta é a petición que lanzan os profesionais do mar para recuperar a produtividade do marisqueo. Non é unha novidade que o marisqueo non está a ser o que era. Numerosas confrarías poñen o foco nesta actividade pola gran caída da produtividade nos bancos marisqueiros, o que está a reducir de forma significativa esta actividade. Os pósitos están a desenvolver diferentes traballos para que a cría se asente e medre, aínda que sen moito éxito. Eu penso que a situación é moi diferente a limpar, a sementar e a todo. Eu penso que vai máis alá deso. Eu penso que as cofradías a día de hoxe todas fan eso, temos unha mentalidade moito máis aberta á hora de facer esas cousas cando antes non se facía porque regeneraba de por sí xa as playas sin facerlle nada. Eu penso que o que hai que facer é abarcar un estudio da situación, pero en general, tanto de corrientes como de vertidos como de todo. Exemplo, lombos de Ulla, se paramos os vertidos que baixan por os lombos, eu penso que os lombos de Ulla os producen de por sí. Apunta que o recurso nese banco quere reproducirse, pero chegados a un tempo morre. Eu penso que a situación é esa, que hai que facer un estudio como Dios manda, que o estudio non pode ir tampouco a 2 anos, porque se vai a 2 anos ou a 1 ano largo, vemos que a xente vaise buscar traballo en terra. Iglesias apunta que pode haber diferentes causas que provoquen esta diminución da produtividade na ría de Arousa. Un cúmulo de cousas, non é unha situación concreta, é un cúmulo de cousas, pero tenemos que saber algo en concreto, se nós estamos falando de hipóteses que non nos vai levar a nada ao final. Eu penso que hai biólogos de sobra na Xunta, hai biólogos moi bons na Xunta, e que se deixaran facer o seu traballo, eu penso que esta ría ten capacidade de sobra para recuperar e para albergar, tal como falábamos nós no tema dos lombos, incluso para albergar moitas máis embarcacións nas autorizacións das cofradías e incluso recuperar o libre marisqueo. Unha actividade que nos últimos anos apenas se puido desenvolver pola falta de recurso nas zonas de traballo.